E en las manos de vuestros padres, pero llegado un día si cometéis el error ese... Oxe, os alumnos do Colegio de Taboada recibían a primeira hora da mañá a visita de reclusos da cárcere de Monterroso. Unha visita que pretendeu informar aos rapaces dos graves problemas que causa o consumo de calquera tipo de droga. Unha actividade na que os nenos non saen indiferentes. A nivel de comunicación, eu sempre comento cando falo desto de que impacta un máis que cando un psicólogo, un pedagogo, un mestre vai a unha escola e explica o que son as drogas, as consecuencias e, e a responsabilidade que ten o seu consumo. Eu ten máis impacto porque que, quem fala disto é xente que pasou polo proceso de inicio nunha droga dependencia, de mantenimiento nunha droga dependencia e como consecuencia desos de consumos eh, acabar na cadea. Non só perder a libertad, sino perder familia, eh, perder liberdade individual, perder a tranquilidade psicológica, perder expectativas de de futuro e non é unha clase teórica, é unha clase eh, moi práctica porque son eles os que se lanzan ese esa mensaxe. Dende logo que foi unha experiencia única para os alumnos, xa que escoitaron de primeira man todos estes problemas da boca dos que o pasaron moi mal por esta causa. Falamos con Manuel, un sevillano de 58 anos. Tode na mesma experiencia, ellos deberían de coger Eh, lo que le decimos que es realmente la verdad que no es escrito de un libro ni escrito de ningún lado sino que eh, lo explicamos tal y como lo hemos vivido todos tenemos adrenalina dentro que tenemos que hacerla sacar con un deporte y no superficialmente con una droga que mañana mm, te va a llevar a, a consumir más porque te vas a encontrar mal... de hecho por ejemplo la cocaína la heroína es un, una droga que hoy la tomas, te encuentras bien, pero si mañana no la tomas, estás mal. Entonces tienes que tomarla para estar como tú realmente eres, normal. O sea, ya no es que porque tomes heroína ni cocaína vas a ver pajaritos, ni vas a alucinar, ni nada de eso, sino tomas para realmente encontrarte como tú eres, o sea, para quitarte el síndrome de abstinencia. Entonces, yo, con la salida terapéutica que hacemos, ya gracias al equipo técnico que nos ayuda, a nosotros, e nosotros intentamos ayudar a los niños, pues a ver si con que solamente a uno o dos quisiera que a todo le valiera para algo, no cayeran en, en el, el pozo que cayó yo desde el año 75 que murió Franco, que desde entonces no paro de entrar y salir de la cárcel. Un destino que, segundo nos conta Manuel, moitas veces non é un dos peores. El viu que dar polo camiño a moitos amigos seus. Un problema menor, porque la mayoría acaba en el cementerio, O sea, en la cárcel sí, acabamos mm, muchos, sobre todo los pero sobre todo los, los extranjeros, pero los españoles solemos acabar muchos más en, la, en el cementerio que en la cárcel. Dende logo que ningún dos dous destinos é o mellor, por iso a importancia desta de actividade, onde todos saen engañando os alumnos teñen información privilexiada e os que lla dan poden sair algunhas horas fora da cárcere e axudar que moitos nenos non escollan o camiño deles. Manuel sabe que hoxe os coñecementos son maiores que na súa época. Ainda así, el está moi contento de poder expoñer a súa experiencia. A cal tamén se suma o alcohol como outra das drogas do momento. Se si tú te encuentras un pouco tímido, eh, vas a fiestas y tú te quedas un poco quieto y resulta que vas a un botellón y te pones alegre tal y que cual, vale, tú crees que disfrutas pero no disfrutas nada porque no te estás enterando de nada. Pero mañana, ¿qué te pasa? Que vas a encontrarte otra vez con el mismo problema, de que te vas a ver tímido, entonces si ayer me vi alegre y contento, yo solo hoy voy a probar una copa, entonces te vas a ir creando una serie de eslabones hasta crear una cadena que te vas a volver alcohólico, por pensar que el alcohol te inhibe de de, de tu de, de, de tu timidez y no es así hay muchas formas de, de evadir la, la timidez hacer deporte tener la autoestima quererte a ti mismo uh, saber que hay una vida llena de vida y siendo joven como son ellos yo pienso que y quiero ayudarlos ...es mi posibilidad sen dúbida que é unha labor moi importante a que fixeron hoxe no Colexo de Taboada. Ter diante de ti alguén que pasou por todo isto axuda que os mozos teñan moi claro o que non se debe facer non só removen a conciencia a conciencia de consciencia do problema da droga, sino que removen además as, as emocións. removen as emocións porque insisto na idea que en conta a historia son xente que pasou todo ese todo ese proceso de abandono familiar, de abandono personal, de pérdida de traballo, de pérdida de relacións afectivas e iso vai directamente, como dicen eh, os pedagogos, os, os sentimentos, ao corazón que é prácticamente donde se fundamenta a final a voluntad humana, no sentimento que ten un respeto ás cousas e eh, respeto a si sí mismo. Unha xornada na que todos, sen dúbida, saíron gañando. Poder eso, poder, eh, ahora mismo sois vosotros mismos e estáis bien, estáis limpios,